Ben, pois nesta publicación o que fago é recrear a historia ben documentada dun dos persoeiros máis importantes da historia galega, que é Valentín Fernández, quen foi partícipe de derrotar aos carlistas no sur de Galicia, foi alcalde do Carballiño, el foi quen visionou a creación dunha vila aquí no Carballiño, el foi o primeiro en crear unha feira pública en Galicia, el foi condecorado pola raíña María Cristina como comandante das milicias nacionais aquí tamén no Carballiño, e ademais saco as probas que o relacionan coa creación da primeira carta bomba no mundo, precisamente no local onde nos atopamos aquí, no que foi a súa casa, no Casino do Carballiño, da súa propiedade, onde xa na botica do seu pai eles adicábase a realizar explosivos, foguetes para as festas, e ele aprendeu do seu pai precisamente a realizar este tipo de fogos artificiais e despois para a guerra tamén granadas.